Tanto falar dos bancais, tanto falar da viticultura heroica, quería ver un pouco a mecánica, a dinámica por aquí e a ver se metía tanto medo como dicían. Para unha adega significa o todo, non? É o traballo que estuveches todo o ano mimando e cuidando nos teus viñedos e na túa xente, e nada, que chega o momento de recoller ese fruto, non? Que ao final estuveche mimando para seguir mimando aquí na bodega, non? E que chegue despois ao que é a botella das mellores condicións posibles. Na miña casa sempre houve viñedos, entonces, pois, o meu avó cultivaba as vides, poñíase comigo, enseñábame a podar, a atar coas bimbias, pois un pouco como se facía antes o que era a viticultura. O factor máis importante, pois, por suposto, é a propia uva, non? Que é a que che marca cando ten que ser recollida. Miras un pouquiño esas acideces, esos málicos, esos azúcares, e, bueno, fai unha curva, non? Unha curva de canto maior azúcares conteña esa uva, pois menos acideces vai a ter, entonces vai haber un enlace que sea o punto óptimo de maduración. Tamén nos influye moito o que é o tempo, non? Faiche cambiar de opinión, despois resulta que non iba a chover, despois que sí, despois que... É dicir, son os nervios tamén, non? Vamos metendo en caldeiros, eso despois metémolo en caixas, vaciamos esos caldeiros en caixas e os compañeiros que carretan son os que eso sí que son os heróis. Son moitos días, o sol, as caixas pesan 20 e algo kilos, é un traballo bastante duro, hai que estar, bueno, físicamente hai que estar ben. Os meus pais teñen viñas, e os meus avós xa tiñan as viñas, os meus bisavós, e, bueno, é algo que me gusta moito facer. Hai xente que pon de todo, nos equipos poñemos espumas debaixo, hai que nombreiro, porque senón, pois, bueno, a pel ponchese, claro, co paso dos días, en que botes cremas e botes de todo, pois é traballo duro, pero, bueno, é un plus, ademais do traballo que teñas ou tal, pois ganas un diñeiro aquí. Non está valorado o que realmente debería ser, porque si somos héroes, como se dice, non? Viticultura heroica, pois creo que a eses héroes ainda había que pagarles moito máis por esa uva. Eu só invito a calquera que veña 2 horas a carretar caixas de uvas, e subir esos escairos. Aquí non hai que vir con ganas nin de acabar pronto, nin de acabar xa, as xornadas son longas, o sol dá o sol, que é máis duro seguramente que en outras zonas, iso dou fe, pero tamén a vista, o lugar é o que sume, o que reconforta neste caso. Que estamos normalmente durante el año a pie de terreno, justamente pisando tierra, estamos aquí con Martín, con Luis y con Óscar, desenvolviendo un trabajo de ir a recoger las cajas de uva y traerla, tanto la de Villa Romana como la de los viticultores a la cual Villa Romana compra, ¿no? Entonces estamos los encargados de ir a buscar todas las cajas. Y hay veces que la misma caja la tocamos 4 veces. La vamos a coger llena, la traemos, la descargamos, vaciamos, la lavamos y la volvemos a llevar a otro viticultor. Vamos a recoller uvas dun viticultor, vamos a Nogueira, que é unha zona moi bonita, e nada, pois vamos coa furgoneta,
para traer caixas de uvas e metelas na adega. Ao longo do día, ao final, son moitas viaxes, porque é moita uva que recoller. De feito, os viticultores empezan a vendimar e nós empezamos a media mañá a ir recoller uvas e hasta que acabemos á noite. Bueno, ao final é divertido porque coñeces moito sitio, pero tamén é complicado, porque algunhas pistas é complicado entrar. Personalmente, prefiro andar ca furgo buscando uvas, porque a vendima incluso é máis complicada. Ainda que buscar uvas hai que palear moitas caixas, pero bueno, é un traballo diferente. Vimos un día normal en torno a 20.000 kilos, é o que vimos metendo por día, e estamos esos 10-12 días metendo uva. Aquí seleccionámola, vai para a cuba, consiste en sacar a que ven mala, se veñen impurezas, follas, podre, verde, ten vindo unha calidad bastante boa. Nestes 15 días de vendimia é duro, pero durante o ano leva lo mellor. É un traballo, e gústame. Yo me encuentro feliz, es un trabajo que me gusta, que me apasiona ahora, que te engancha mucho. El trabajo en la viña, el vino engancha y nunca se da aprendido todo. Ahora comprei unha ribera tamén pequena, metime no mundo este, e bueno, gustame moito traballar na viña. Un mundo que te colle e que non nos soltas, porque cada vez estás aprendendo. Eu xa digo, levo 20 vendimias aquí e todas as vendimias foron diferentes. A vendimia aquí é dura, como todos os traballos do ano, non só o que é a vendimia, o que pasa é que a vendimia sona moito, non? El trabajo durísimo, viticultura heroica no es una broma, yo pensé que era exagerada la palabra, pero no. Así estamos de los tobillos a la rodilla todos, bastante castigadillos. Yo pienso que el vino sale barato por el trabajo que hay atrás. Pero bueno, tamén ten uns momentos moi bons, que son nos momentos que estás nas comidas, que sacas anécdotas do que che pasou no día, do que non, as risas, facer unha piña, un equipo e intentarse levar o mellor posible. Franco, come ben, que a tarde temos un día intenso. Milagros, que bom está estas caixas. Tens unha mau. Vas pasar frío. Yo cada día que bajo allí me olvido de dónde estoy. Me lo recuerdan los turistas cuando vienen a visitar Villa Romana, los sábados que me toca a mí atender alguna que otra visita, que me dicen, Dios, qué maravilla, qué bonito. Claro, nosotros le perdemos un poco el respeto. Al verlo todos los días, lo pierdes un poco, ¿no? Pero claro, es lo que más me ha enseñado, digo, que no me olvide nunca de levantar la cabeza, puesto que trabajamos mirando siempre al suelo y ver dónde estamos. Dar unha cepa e que che dé o seu fruto, pois eu creo que é como ter un fillo, non? Un fillo que estás criando, formando e despois che o recompensa a hora de vendimiar. Eu animaría a xente nova que se viñara para esta zona e traballala un pouco, que merece a pena. Coñecer xente, hai boas vistas, a ver, traballase mellor aquí ao aire libre que nunha fábrica ou noutro sitio. No se puede describirlo en palabras, lo tendrían que venir y vivirlo. Cando tomas un viño cun amigo e lle gusta o teu viño, pois ao final dices, este é o traballo de todo o ano. Ainda non me deu tempo a catar un mencía daqui da Ribeira Sacra, pero
penso que xa o vamos valorar de outra maneira.